Co inicio do curso universitario, dende o Partido Popular, rexistramos no Congreso dos Deputados dúas iniciativas para mellorar o transporte ferroviario e solucionar os problemas que está causando a falta de xestión de Óscar Puente do goberno de Pedro Sánchez. Moitos medios de comunicación sinalaban que a maior parte dos trens, sobre todo os xoves, venres, domingos e luns, estaban totalmente agotados, o que supoñía que moitos universitarios non puideran utilizar este medio de transporte para chegar á súa universidade. Estamos falando non de transportes de ocio, senón de transportes de viaxes que son necesarios para que miles de universitarios poidan acudir ás súas clases. Esperamos que o goberno de Pedro Sánchez solucione canto antes os problemas ferroviarios, aumente as frecuencias no eixo atlántico aquí en Galicia e mellore a puntualidade dos trens.